cho dixen. Mira que cho dixen e repetido. Que as deixaras na cociña. Con iso, figúrome, esperas namorar de mí. Non mintas. É inútil. Colgas encima do fregadeiro. Cando comprenderás que esta habitación non hai que profanala. Todo, absolutamente todo o que ven na cociña é esputo. Sai, elévate os teus esputos, pero para. Adiante, faita mosca morta. E, sobre todo, non te deas presa. Temos tempo dabondo. Sai! Prepara os meus traxes. E depresa, que non temos tempo. Non está aquí. Clara! Clara! Que a señora teña bondade de desculparme. Está a preparar a infusión de tila da señora. Prepara o meu vestido. E os meus traxes. O vestido branco da Belonias. O abanico. As esmeradas. Sí, señora. Todas as xoias da señora? Saques. Quero escoller un mesmo. E, por suposto, os zapatos de Chanel. Eses que tanto cobiza vostede dende fai anos. Para a súa boda, figúrome. Confese que a seduciu. Que está vostede embarazada. Conféseo. Se lle dixen, Clara, que evitara os esputos, que durman no seu culpo, miña filla, e que podrezan en él. É vostede feísima, tesoro meu. Inclínese máis e mírese nos meus zapatos. Cree que cousa grata para min saber que os meus pés están envolvidos entre os veos das súas aliadas. Desexo que a señora estea guapa. Estarei. Vostede ódiame, verdade? Afógame coas súas atencións, coa súa humildade. É un estorbo. Estarei guapa. Mais do que pode a vostede selo na vida. Porque con este corpo e esta cara xamais poderá seducir a Mari. Ese mozo leiteiro ridículo desprézanos. Ese lle fixo un fillo. Pero se cale! Idiota. O meu vestido. O vestido vermello. A señora poñerase o vestido vermello. Dixen o branco. Cinto. Esta noite a señora poñerase o vestido de veludo escarlata. De verdade? E por qué? Non pode esquecer o peito da señora baixo os pliegues do veludo. Un traxe negro sentaríalle mellor a súa vihuela. Como? Terei que precisar. Recibiste. Moi ben. Ameázame. Insulta a tua ama. Sorrís. Dubida. Señora. Falas de viuvez. Falas de viuvez. O branco é o loito das raíñas. Clara ignora. Negaste a darme o vestido branco. A señora poñerase o vestido vermello. Está ben. Dame o vestido. Que só estou. E sen amigos. Deixo nos teus ollos que me odias. Quero. Como se quero ama, supoño. Queresme e respectasme. Esperas de min a cláusula ao teu favor. Farei o Xa sei! Tiraría o lume. Abroche.
evite rozarme. Bótese cara atrás. Cheira fera. De que infecta bufarda, onde pola noite veñen visitar os criados, trae vostedes os cheiros. A bufarda, a habitación das... Cales! As súas mans. Cantas veces murmurei que apesta na fregadera? A cola! Como? Estou a arranxar a cola do seu vestido. Apártese, Sobona. Ladroa eu. Digo Sobona. Se vostede empeñas en chorimicar, paga unha só bufarda. Aquí, na miña habitación, só acepto vagoas nomes. Arranxa meu peto, puta! A señora sen colérica. O colar? Pero dese presa, non temos tempo. Garde as súas mans, lonxe das miñas. O seu contacto é inútil. Non hai que exagerar. Alcanza vostede a beira. Como? Os límites, as fronteiras, señora, ten vostede que guardar as distancias. Que linguaxe, miña filla. Vingaste, verdade? A señora compréndeme moi ben. Sentes que xa chega o momento en que deixarades de ser a criada. Espértache odio. Clara, me oes? Clara, non me oes? Oioa. Grazas a min, tan só existe a criada. Grazas aos meus berros e aos meus xestos. Oioa. Existes grazas a min e me desafías. Un pouco máis que deixarías de existir. Pero son guapa. Pero son boa. E reto. Basta! Dese prisa, está lista. E ti? Estou lista. Estou farta de ser un obxecto de noso. Eu tamén a odio. Acouga, miña A filla. odio. Desprezo a xa non me impresiona. A odio. Clara. Sí, señora. Fermosa señora miña. Creese que todo lle estará permitido ata final. Cree que pode roubarlle a beleza a cero e privarme dela e quitarme o leiteiro. Confesa do leiteiro. A súa mocidade conmove, a verdade? Confesa do leiteiro, porque Solás dille a vostede merda. Clara, Solans, Clara. Que? Outra vez. Que? O teu personaxe Que? chámase Clara. Deu sempre na mesma escola. Pois sí. Preparada? Y... acción. ¡Claro que sí! ¡Clara dille merda! ¡Clara está aquí, máis clara que nunca! ¡Luminosa! ¡Oh! ¡Clara! A señora queríase protegida pola súa barricada de flores, salvada por un destino excepcional, pero non contaba coa rebelión das criadas. Mire como se achega, señora. Vai instalar e descifrar a súa aventura. Que é iso? O ruido do motor. Xa chegou a lancha. Xa están aquí tan cedo. Pero como que tan cedo se xa o sabías? Tens razón, a tempo, no recollamos todo isto xa. Perfecto, temos que estar perfectas se queremos que nos sigan contratando. Ainda máis. Anda, para preparación e non fagamos esperar a Esta xente de cidade xa pa coñezo eu. Canto máis tarde chegan, máis cosmopolitas crees. Por certo, Que? estamos ao final. Aproximadamente de lista na mesa. Pois a decir por aquí na mesa. Corre, xa está. Aí xa diga por taber. Vale.
sen dúbida un lugar fantástico. Que tranquilidade. Sí, moita tranquilidade. Boas tardes, San Rebeca. Boas tardes. Boas tardes e benvida. Grazas. Ben, gustaríame ver a señora Owen. Son Berta, a súa nova secretaria. Supoño que estará no corrente de todo isto. Pois o contrario, o señor Owen só fixenos saber o número de invitados e que se lles tiña que atender ben. E a señora Owen non me mencionou? Non dixo instruccións para mí? Que va, non a vimos aínda, hai poucos días que chegamos. Chegará na mañá a primeira hora, máis ou menos. Pero Rebeca e eu estamos aquí para servirles en canto necesiten. Moitas gracias. Es tremenda esta costa. Parece que un camino vale la pena. ¡Qué pedazo de casa! Me encanta. Eso que barra libre. Isto cada vez gustame máis. Vaya paisaje. Recuerda a Guinea, ¿sabe? La línea de Nazún. Boas tardes. Eu xa non estou coas tus cosas. Cuidado coa miña maleta. Onde están os señores? ¿Quieren tomar algo? Un whisky. Repúgname o alcohol. Boas tardes. Boas tardes. Póñase cómoda, serás unha guapa piña. Unha idea excelente. Se quere tomar un viño, un blanco, tinto, un licor. Pois, deixo yo a súa elección. Queda quen máis? Sí, quedan dúas señoras. Unha que quedou como embelesada contemplando a paisaxe e a moza da cámara, que non para de facer fotos. Pois entón que van decir cando cheguen aquí e vexan a casa por dentro? Que dirán cando vexan todo este luxo? Boas tardes. Que paisaxe tan bonita. E a casa que che parece? Estaba alucinando coa paisaxe, pero isto é precioso. Permíteme que faga unhas fotos. As que queiras. Boas tardes a todos. Aí va. Sí, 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 sí. Quere unha copa? Non, non, grazas, non. Pois co seu permiso, teño a boca seca. Boas tardes, señoras e señores. Son Rebeca, unha das asistentas dos señores Owen. Desexan algunha cousa? En primeiro lugar, queremos coñecer os nosos anfitrións. Perdoe, señora, pero os señores Owen non chegarán ata mañá primeira hora. Extraordinarios. Ben, traerei algo de aperitivo. Se me desculpan. Hai unha historia islandesa sobre dous ingleses que estiveron nunha illa deserta durante 3 anos e nunca falaron porque ninguén os presentaba. Sí, é precisamente o que nos está ocorrendo. Posto que non sei inglés, non parei o xeo. O meu nome é Roberto Alcántara. Robert para os amigos. Ben, iso rompe o xeo. Eu son Teresa, a suiza Teresa Vilas. Oh, como
Como está, señora? Eu son Ana, doutora Ana Goberna. O meu nome é Felipe, capitán Felipe Ramos. Eu son Gonzalo, general retirado. Don Gonzalo, verdade. Consultoume hai uns anos. A súa esposa estaba enferma. A miña muller está morta. Ai, sinto, Pero mal. Candela Céspedes, reporteira de prensa, encantada. O seu nome, señor? David González. Rosario Benítez Carmona. Son Berta López, a nova secretaria da señora Owen. Todo isto parece unha tomadura de pelo. O mellor que podemos facer é marchar. Como xa sabedes, os señores non chegarán ata mañá. Tiveron un imprevisto. De momento estou ao cargo. A señorita Rebeca ensinarándonos as nosas habitacións. Se necesitan calquera cousa, só teñen que pedilo. Eu son Adela, a outra asistenta dos señores. Rebeca e eu somos irmás e estamos encantadas de ofrecerlles os nosos servizos. Síganme, por favor. Isto a ser un recibimento de todos. Pois sí. Ainda que xa non entende. A xulgar por algún dos invitados, entendo que os señores non queran vir. Eu, mellor... vou preparar. Que isto la lista é 10 minutos. Perfecto. Bueno, creo que todo marcha como una seda. ¿Cuánto habitación os gusta? Perfecto. Ben, en 5 minutos hacía estar a servir. Espero aí. Fai frío, non cree? Non, non creo. Digo porque con ese vestido tan corto, tan escotado, non estará moi cómoda. Sí, bueno. Un consello. Díxese de ir coqueteando con todos os homens. Perdón? Si, xa me fixei con ese Roberto e con Felipe. O traballo dunha secretaria non é ese. Dediques a facer polo que lle pagan. E vistas como unha señorita decente. Espero no comedor, señora Rosario. O mundo non mellorará mentras non acabemos coa indecencia. Os pagáns serán precipitados ao abismo que eles mesmos cavarían. No cepo que ocultaron collerán o pé. O pecador nas súas propias redes caerá e será lanzado ao inferno. Sen dúbida, debo recoñecer que me sorprendeu. Por certo, sabían vostedes que Teresa era xusta? Pois sí, ten fama de non ter piedade. Estou convencido de que foi menor, moitos inocentes. Así que vostedes, pois verán, gustaría consultar un par de cousas. Vostede dirá. Non, así ya te todo o mundo, non. Vaya. Esta muller é insoportable.
Que ben senta unha copiña despois de cear, Son curiosas esas figuras, non lles parece? Manequíns. Son manequíns articulados. Sí, dos que serven de modelo para debuxar. Portas aquí, resulta divertido. A ver. Non me dera conta, verdade? A mí xa me correría poñer isto de decoración. Son 11. Que curioso. Nós tamén somos 11 nesta casa. Casualidade. Como na novela de Agatha Christie, os 10 negriños. Só que aquí somos 11. E tamén estamos nunha illa. Como a eles. Pois é que coincidencia. Lémbrame os 10 negritos da canción que utiliza Agatha Christie no seu libro. Por certo, no meu cuarto está escrita nun cadro. No meu tamén. E no meu. A verdade é que un detalle demasiado infantil. Non é infantil, non deixa de ser curioso. Miren, esta letra aquí escrita. Alguén quere lela? Eu. Dez negriños foron cear. Un deles asfixiouse e quedaron 9. 9 negriños trasnoitaron moito. Un deles non se puido despertar e quedaron 8. 8 negriños viaxaron polo Devón. Un deles escapouse e quedaron 7. 7 negriños cortaron leña cunha machada. Un deles cortouse en 2 e quedaron 6. 6 negriños xogaron cunha vela. A un deles picou e quedaron 8. 4 negriños, 5 negriños estudaron dereito. Un deles doctorouse e quedaron 4. 4 negriños foron a nadar. Un deles afogouse e quedaron 3. 3 negriños paseáronse polo zoolóxico. Un oso atacoulles e quedaron 2. 2 negriños sentaron a tomar o sol. Un deles queimouse e quedou máis nada que un. Un negriño atopábase só. E acortouse... Pare, por favor, non soporto esa canción. Lémbrame... Esperemos que o señor estea sen ben. Desexan algunha cousa máis? Silencio, por favor. Acúsolles dos seguintes crimes. Vázquez González, Gonzalo. Vostede enviou a morte con maior sangue frío ao amante da súa muller, Arturo Obregón Pérez, o 4 de xaneiro de 2007. Benítez Carmona, Rosario, é responsable da morte de Beatriz Torres Blesa, o 24 de novembro de 2003. Goberna Gómez, Ana, polo seu incontrolable alcoholismo, vostede causou a morte a Luisa García González, o 13 de outubro de 2001. Fariñas Hernández, Diego, é vostede causante da morte de Jaime Romero López, o 10 de outubro de 2008. López Aguilera, Berta, o 24 de abril de 2013, matou vostede a Brais González Rivera. Alcántara Xerez, Roberto, o 14 de novembro último, matou a Jorge e Lucía Iglesias Cortés. Ramos Abreu, Felipe, no mes de xuño de 2003, levou a morte a 21 homens, membros dunha tribu africana. Vila Céspedes, Teresa, o 10 de xuño de 2004, conduciu a morte Eduardo Cendón Domínguez. Céspedes Mella, Candela, o 13 de agosto de 2012, deixou morrer a Irene Castro Galván por conseguir unha foto sensacionalista.
Rodríguez Bravo, Adela e Rebeca, o 6 de maio de 2009, deixaron morrer a José Fatrías Peñafiel. Acusados, teñen vostedes algo que alegar na súa defensa? ¡Adela! Pero isto que? Pero que broma de tan mal gusto esta? Non é nada, apenas un desmayo. ¿Quién falaba? ¿De dónde sale esa voz? Xuraría... Pasaballes. A vos parecía vivir esta misma habitación. ¿Pero quién falaba? ¿Quién? Desde logo que ningún de nós. Sai de aquí. Señoras e señores, Vale. silencio, por Vale, favor. iso é un montón de mentiras infames. Quixeron gastarnos unha broma, iso é todo. De verdade parecelle a vostede isto unha broma. E que quere vostede que sexa? Bueno, nestes momentos non estou en condicións de opinar. Xa volven si. Adela, Adela, estás ben? Non Non me toca das. darse mellor enseguida. Só é unha broma. Era esa voz, como se fora dun suízo. Es que ten algo. Que puxo CD? En efecto, creo que é necesaria unha investigación. Non se pone eu. E por qué? Non sabía o que ponía, se chegara a sabelo non puxese. Xurlo. Quero creela, pero... Non fixe nada máis que obedecer ordes. Aclaremos isto. Que ordenou o señor Agüen exactamente? Díxome que collera o disco que estaba no caixón, que sería ideal para despois da cea. Esta historia parece de cachondeo. É certo, señor, xuro yo. Xamais vino, señor Owen. Eu non sospeitei nada porque o disco tiña unha carátula como a todos e eu non falei co señor Owen, a miña irmá testemunha. Roberto, que portada tiña o CD? O lago dos cisnes. Díxense que non tiñamos que vir, quero irme. Quero irme, non vou tocar ese diñeiro. Díxense que alguén me escularía. Díxense que cales. É a histeria producida polo shock. Mire, levémola á súa habitación para que descanse un pouquiño. Tranquila, tranquila, muller, tranquila. Díxense que non debíamos vir. Todo isto é grotesco. Non sei se opinarán o mesmo que eu, pero creo que é o momento dunha boa copiña. Encantado. Sírvame o whisky. Outro, por favor. Se apostos, póñame outro a mí. Pois que se saltere. Pois non sabe. E a señorita que querrá? Nada, moitas gracias. Eu quererei un vaso de agua. Teño a boca seca. Que idea tiveron ao lanzar acusacións tan monstruosas contra nós? Todo isto son unha sarta de mentiras. Isto é unha tolemia. Pero quen é ese señor Lobo? Ante todo, convén aclarar ese detalle. Adela está moito mellor. Deille un sedante para que se calmase. Ben, Rebeca, queremos coñecer algo máis desa historia. Quen é o señor Owen? Pois o propietario da casa, señora. Iso xa o sabemos, pero saber algo del. Non podo dicirlle nada en absoluto, non o vin xa máis. Como que non o vi xa máis? Pero que conto ese? O conto de nunca acabar. Como é que non vai ver? A miña hermana e eu estamos aquí desde hai poucos días. Fomos contratadas por carta por unha agencia de traballo temporal. Ten esa carta? Non Que a casualidade. Nesa carta fixábase nos o día que tiñamos que vir.
Aquí todo estaba en orde, había provisións en abundancia e gustounos a casa. Só tiñamos que limpar o pouco. Máis tarde recibimos outra carta. Aquí está. En cambio, esta sí que conserva, non? Isto soa, non? Dicía de preparar as habitacións para os invitados. Onte o carteiro trouxenos outra do señor Owen dicindo que non podía vir e que cumprísemos con nosas obligacións o mellor posible na súa ausencia. Daba os ordes de preparar a cea e poñer o disco na máis terminada. Déixeme ver esa carta. É papel comercial ordinario. Non estamos máis adiantados que antes. Home, poderían sacarse pegadas digitais, pero creo que non atoparíamos ninguna. Fixaronse nos nomes do noso anfitrión? Ulrich Norman Owen. Non lles chama atención que teña un nome inglés. Home, hoxe en día moitos ingleses compran propiedades aquí. Creo que todos deberíamos de comentar por que estamos en esta casa, por que nos atopamos aquí. Paréceme que deberíamos dicir todo canto saibamos sobre o propietario da casa. Pregúntome, por que estamos aquí realmente? Somos persoas moi distintas, de profesión, de idade. Sería bo que cada un de nós comentara que fai aquí. Hai en todo isto algo misterioso. Eu recibí unha carta cuya firma era imposible de descifrar. Kringler, Ogen ou Oliver. Cando eu vivín en Londres coñecín a unhas señoras con eses apelidos, pero asegúrolle que non conocín a ninguna señora Owen. Que ten esa carta? Teño no meu cuarto, vou a buscar. E vostede, Berta? A miña situación é similar á de Adela e a Rebeca. Fun contratada a través dunha axencia de colocación. Xa. Roberto? Eu recibín un mail dun amigo meu. Ao principio quedei sorprendido porque pensaba que se atopaba en Noruega. Pero non lle di importancia porque dicía que viñes aquí de seguido para unha festa. Doutora, que ten que contarnos? Eu vim aquí como profesional, convidaronme a pasar un fin de semana finxindo ser un invitado como vostedes, porque ao parecer a esposa do señor Owen atopábase mal. E non ten vostede ninguna relación coa familia? Non, ninguna, salvo un amigo común que me recomendou. Un momento. Esta firma non é clara. Pero sí. Espera un minuto, vayamos por orden. Neste momento estamos a aclarar as causas que motivaron a nosa asistencia aquí. Queda dito. General? Eu recibí unha invitación de ese tal señor Owen na que me indicaba que, por favor, pasara un fin de semana aquí, ca excusa de que iba a estar un antigo amigo meu. A carta non a conservei. Capitán? A mesma historia dos demais. A miña invitación foi a ilusión a uns amigos comuns e caí na trampa. Por desgraza, rompín a carta. Candela? Eu fun convidada para facer unha reportaxe sobre esta illa e a casa para a revista na que traballo. Chámame a atención un detalle no menos importante. Entre os nomes citados había o de un tal Diego Álvarez. Sin embargo, aquí non hai ninguén que responda ese nome. En cambio, o nome de David non foi mencionado. Que día isto, David? Fale dunha vez. Eu non me chamo David. Entón vostede é Diego Álvarez. Sí, E a que veo aquí? a traballar. Un poli, se non me equivoco. Detective privado. Contratou-me a través dunha axencia. E quen o contratou? O tal Owen. Viu? Non, envioume unha carta cun botanto de diñeiro e as instruccións que debía seguir. Que instrucción, señor? Debía mesturarme cos convidados, vixiar os xestos e actos. Tira. Pregúntame agora se existirá ese tal Owen. Tira para espiar. Home, espiar é a miña profesión. Entón, vostede non coñece o señor Owen. Non. Antes de seguir, Teresa, díganos por que ve vostede aquí. Eu viña
a unha reunión de xuristas de todo o país. As conclusións parecenme lóxicas. Ulrich Norman Owen. Na carta dirixida a Rosario, o apelido era ilexible, pero o nome podíase ler. Unha Nancy O. É dicir, sempre U.N. Owen. Cun pouco de imaginación, poderíase reconstruir a palabra inglesa unknown, é dicir, descoñecido. Un pouco, será con moita imaginación. Relacioneino cun relato que en inglés con ese título. E a que conclusión chegamos? Pois a observar un punto en común, que todos fomos invitados por vellos amigos a pasar a fin de semana na casa dos seus amigos, os Owen. Isto cada vez parecese máis a historia dos desneipiños. Sí, Candela, un descoñecido, pero non só enganounos para vir, sino que ademais sabe moito de nós. Niso estou de acordo. Sabe cousas nosas que lle permitiron formular acusacións concretas. Todo eso son mentiras infames, eh? É unha tolemia. Ten vostede razón, Berta. Estou segura de que fomos convidados por un toro. Probablemente un psicópata. Bueno, pero sigue sendo un montón de mentiras insidiosas a máis non poder. É todo un cinismo. É unha mentira, unha infame mentira. Xa máis nin a min e hermaniño cometimos crime algún. Pregúntome, onde quere chegar ese toro? Ben, silencio, por favor. Creo que de todos deberíamos de contar os nosos erros. Quen empeza primeiro? Moi ben, empezarei eu primeiro. Como saben, según o señor Owen, son responsable da morte de un tal Eduardo Cendón. É completamente certo. Era un home inocente o que lle ia a vida no suicio. Eu non tiña nada contra él. O único que quería era arruinar a reputación do seu abogado, que perdeu o suicio. E o seu cliente perdeu a vida no cárcel. Quixese dicirles, a propósito do pequeno Brais Gonzalo, que era eu a súa cangura habitual. Estábamos na praia e tiñalle prohibido nadar demasiado longe. Un día despisteime e nadou máis longe do que lle tiña permitido. Saltei a auga para collelo, pero cheguei demasiado tarde. Na investigación, o fiscal recoñeceu a miña inocencia. E a nai non me reprochou e mostrou o seu afecto. Por que lembrarme agora este doloroso accidente? É injusto, injusto. Tranquila, muller, tranquila. Sabemos que todo iso é falso. Tratas un toro. Non vale a pena darlle importancia a ese infame. Todos coñeceron a Irene Castro. Gustábame moito como actriz. Fun eu quen sacou as últimas fotos no accidente. Cando cheguei aínda estaba con vida, pero o meu deber profesional era informar. Síntome responsable de non salvalas, pero eu non provoquei o accidente. En cuanto á historia do mozo Arturo Obregón, todo mentira. Él estaba no meu regimiento, era un oficial. Mandei unha misión de reconocimiento da cal podía haber voltar glorioso ou morrer. O caso é que morreu. É unha cosa de lo máis normal en tempo de guerra, non? O que máis me fastidia, o que máis me molestaba de todo, son esas mentiras insidiosas que se empezaron a botar en canto a miña muller, sobre o seu comportamento, a máis fiel de todas as esposas. No que se refire aos membros da tribu, Que? a historia verídica. Abandonínos a súa sorte. Estábamos perdidos na selva. Os meus compañeros e eu collemos os libres e escapamos. Colleron os vibres e escaparon. Pero, entón abandonou os seus homes? Deixáronlles morrer de fame. Conservar a vida é algo propio da nosa cultura. Eles non teñen medo a morte. Teñen unha mentalidade moi distinta. Deixounos morrer. Agora que o penso, Jorge, Lucía e Iglesias debían de ser aqueles de nosos que atropelei naquela aldea. Que mala sorte. Para eles ou para vostede? Home, pensaba que para min. Pero ahora que o di, tamén foi mala sorte para eles. Pero foi un accidente. Saíron correndo dunha casa. A min quitaron o carnet de conducir durante un ano. Eso amoloume. Eses excesos de velocidade son inadmisibles. Os mozos imprudentes da súa categoría son un perigo público. Estamos no século da velocidade. Que diarios? A culpa das estradas das aldeas que están feitas unha merda. Foi un accidente. Eu non tiven a culpa. Tamén a voz citou o meu nome, e o da miña irmá. E o de Josefa Trías.
Josefa Trías era a nosa ama. Estivemos ao seu servizo ata que morreu. Esa noite púxose moi enferma. Houve unha gran tempestade, o teléfono estaba avariado, era imposible chamar a doutor. E fun eu mesma a buscalo a pé. Chegamos demasiado tarde. Fixemos todo para salvala. Podo lle xurar, xa máis tivo que irse alguna de nós. Agradecemos os seus servizos no seu testamento. Deixounos unha suma como premio a nosa fidelidade. E por que non? E vostede, David, digo, Diego, perdón, que podía contarnos de ese mesmo? O seu nome tamén estaba na lista de acusados. O caso Romero? Sí, lembrome moi ben. Romero foi acusado tan só polos seu testemunho. Eu non matei a ninguén. Infiltreime nunha banda que ia por él e condenarono pola miña declaración. Condenado por moitos anos. E morreu no cárcere por enfermedade. Non era máis que un estafador. Foi él que matou o vixiante. A súa culpabilidade non deixaba lugar a dúbidas. Vostede recibiu, paréceme, felicitacións polas as súas habilidades. Non fíxense non, que cumplir co meu deber. E vostede, doutora? Que lle parece se falamos de lo profesional? Quizáis algunha operación legal? A grabación non mentía. Operei a esa paciente baixo os efectos do alcohol. Síntome culpable, pero de beber, non de matar. Esperan que lles diga algo. Non teño nada que decirles. Nada. Nada. Resérvase vostede para a defensa. É inútil que me defenda. Eu sempre obrei de acordo a miña conciencia. Eu non teño nada que reprocharme. Ben, o interrogatorio suspéndese por un momento. Por certo, Rebeca, ademais de nós, da súa irmán e vostede, hai alguén máis na illa? Non, señora. Non entendo que intencións tivo nos descoñecido anfitrión o reunirnos nesta illa. A meu suizo, este tipo non ten completas as súas facultades mentais. Xa o dixo. Paréceme que deberíamos abandonar a illa tan rápido como poidamos. Certo, saquemos as maletas. Perdón, pero non vai ser posible. Non hai barco na illa. Como? Ninguna barca? Entón, como se comunica vostede ca costa? Cada mañá ven un barco a traernos o leite, o pan e o correo, e recolles pedidos para os proveedores. Pois avise por teléfono. Sinto, tampouco vai ser posible. Non hai liña telefónica. Tampouco hai cobertura. Creo que temos que esperar ata mañá, entón, para tomar o barco. Esta fuxida non ten nada de elegante. Antes de irnos, deberíamos aclarar todo este misterio. É como unha novela de Agatha Christie. Unha desas policíacas das máis emocionantes. Desesperantes, diría eu. Roberto, a min as novelas gustan lelas, non vivilas, gracias. Xa, entendo que quera ter unha vida máis aburrida. O que pasa é que eu, últimamente, vexo que a vida é cada vez máis curta. Os asuntos criminais encantan, apaixonan. Imos que me poño. Un brinde. Bebo a saúde dos asasinos. Que desagradable. Beber un animal. Está completamente ebrio. Está completamente morto. Morto? Pero de verdad que este morto pudo afogar? Chama así se quere. O certo é que morreu asfixiado. En plena vida pertenecemos á morte. No. A morte de Roberto non é natural. Había algo no whisky. Sí. Non sabería precisar a natureza do veleno, pero sí. Todo me fai pensar que foi cianuro de potasio pola rapidez con que morreu. O veleno estaba na vaso? Sí. Non atopo nada extraño nas botellas. Doutora, crees que el mesmo envenenouse? Penso que sí. Entón é un suicidio? Que cousa máis rara, coas ganas de vivir que parecía que tiña. Xamais creería que un home tan xovial e tan vigoroso pensase en suicidarse. Cando chegou esta tarde un embarcadoiro no seu coche parecía tan... non sabería explicarlo.
Roberto non é do tipo dos que se suicidan. Eu penso mesmo. Por favor, podemos levar o cadáver do señor Roberto a súa habitación? Só faltaría que a miña irmá despertase. Sí, claro. A xera esta. Levémoslo ao seu cuarto. Bueno, eu penso que o mellor que podíamos facer é irnos a descansar, xa é moi tarde, Sí, creo que todos debemos dormir. Boas noites. Creo que a miña hora tamén chegou. Dormir. Si necesitamos, oye. Non podo creer. Debería descansar, o xe que diría moi ben. Penso que sí. Mellor descanse. Se me permiten estar só un momento, non entraría a miña habitación. Neguiños foron cear. Un deles afogouse e quedaron 9. O mesmo que pasou esta noite. Esa voz. Por que lembralo agora? Berta, penso que tiña que ir descansar. Será moito mellor para vostede. Vai a dormir un pouco.
transporte. De 7 a 8. Pregúntome que pasaría. E que hora é xa? Ás 10 menos 10. Abarca máis de 2 horas que debía estar aquí. E aínda non chegou. Por que? Vostede atopa alguna explicación? Non é accidental. Creo que isto forma parte da posta en escena. Nesta situación todo é probable. Disculpen un momento. Preferí no esperar a terminar de almorzar para comunicarles unha nova traxedia. Adela morreu mentres dormía. Isto é horrible. Dúas mortes nunha casa dende onte. Pero de que morreu? Onte a noite recibiu unha conmoción. Debeu morrer dun infarto. Certo. O seu corazón deixou de latexar. Pero que foi o que provocou ese infarto? A súa conciencia. Deixe no mar, Rosario. Todos oíron. Ela e a súa irmá foron acusadas de matar a súa anterior xefa. Non cree? Que é certo. Onte a noite todos viron o mismo camín. Como se desmaiaba oír a revelación do seu atentado. Non puido soportar o recordo da súa fechoría. Correu de medo. Aínda así, temos que saber se esa muller padecía de problemas cardíacos. Se vostede o prefire, chame o castigo do ceo. Vostede leva as cousas demasiado lonxe, Rosario. Vostedes creen imposible que un pecador sexa castigado pola cólera divina? Eu non. Pola miña experiencia no tema, a providencia déixanos a nós, mortais, a misión de castigar os culpables. E aseguro yo, non é nada fácil. Bueno, e que tomou antes de dormir? Nada. Ni sequera un té, un vaso de auga. Rebeca asegura que non tomou nada. Xa pode dicir o que quería. Onte a noite todos escoitamos esa acusación. Supoñamos por un momento que é verdade, que Adela e Rebeca dixeron morrer a pobre anciá. Elas críanse seguras e felicitábanse pola súa boa sorte. É certo. Onte Adela parecía estar moi nerviosa. Que pasou despois? Adela perdeu o coñecemento. Fixáronse vostedes no cuidado que tivo Rebeca non deixara cando volveu en sí. E que hai de malo niso? Temía que revelase os seus segredos. As dúas cometerán un crime. E agora, se lles descobre, que pasaría? Parece claro. Adela non tería valor para seguir mentindo ata o final, e iso era un problema para a súa irmá, Rebeca. Que si ten o valor suficiente para calar para sempre, pero non se fía da súa irmá. E se Adela falaba, ela corría o risco de ser xulgada. Que cousa máis natural que por un pouco de veneno e calar a boca da súa irmá é cómplice. Parece que encaixa. Home, a mí me parece un pouco difícil que unha persoa poda actuar así coa súa irmá, non? Cando un sente que a súa vida periga, o afecto non importa. Pero de todos os xeitos, nin Rebeca nin a súa irmán creíanse en perigo. Veña, que non era o momento para desanimarse. Alegre esas caras. Debemos dormir mal. Pois eu dormín como unha pedra. E non che perturbaron o soño dos 20 nativos de Guinea? Que pasa? Tes pesadelos por Beto Romero? Basta de discutir. Iso é o último que debemos facer. Estarei fora, descansando. Desexen algunha outra cousa? Perdónme se non había bastante almozo, pero quedanos moi pouco pan e hoxe todavía non o trouxen. Rebeca, sinto da súa irmá. O doutor acaba de contar. Sí, sabes, sentimos, non? Gracias.
barca seguro que non virá. Ningún de nós vai salir desta illa. Chegaremos todos ao final do viaxe. Solo nos queda agardar e esperar a que chegue a paz. Creo que todos imos perder a cabeza. Eu gozarei dun pouco de paz na miña habitación. Quizáis nos conveña tomar o aire. Será moi mellor. Doutora, Que lle pasa, Rebeca? Tranquilícese. son as figuras. Que ten? Onte había 11. Podo lle xurar que había 11. É certo, contamos las 11. É isto que me tolea. Onte, cando viña quitar a mesa, contei 10, pero non lle din importancia. Acabo de vir para quitar os vasos. Contes vostede mesma se non me cree. Só hai 9. É certo. Desculpe, creo que vou preparar a comida. Non entendo nada. Espera. Esta carta de absurdo. O bueno que nos trouxo ante era bastante formal. Parece raro que se atrase tanto esta mañá. Esta aventura é tan absurda. Eu xa non entendo nada. Deixei-me enganar moi facilmente. Esta carta é absurda se se toma unha molestia de examinala decididamente. Pero cando a recibí non tuve nin a menor sospeita. Pensa de verdade o que dixo antes. Iso sobre que Rebeca e Adela deixaron morrer a súa anterior xefa. Todo parece confirmar a miña idea. A forma en que se esvaeceu Adela. Lembro. Despois as explicacións de Rebeca soaban a falso. Desde logo para min son culpables, sin ninguna duda. E todas as demais acusacións serían falsas. Naturalmente. Eran exageradas e ata ridículas. Por exemplo, o reproche contra a suiza Teresa, que cumpriu co seu deber, é justamente o meu. Vai contar o que sucedeu. Son inocente. Beatriz Torres era a miña asistenta. Desilusionoume moito.
todos modos. Era traballadora servicial, voluntariosa. Pero todas esas cualidades eran só a fachada dun interior hipócrita de costumes lixeiros. E, dende logo, sen moralidade. Un día díxome que estaba embarazada. E que pasou entón? Que non a tuve nin unha hora máis debaixo do meu teito. Que me reprochara de alentar o vicio. Pero que lle pasou? Esa inmunda criatura, non satisfeita con ter sobre a súa conciencia un pecado, cometeu outro máis grande aínda. Cal? Suicidouse, tirándose ao mar. Non puido co seu remorso. Que sentiu vostede ao saber que se suicidou por desesperación? Eu? Que tiña que sentir? Pero a súa severidade enviou unha morte. Foi vítima do seu propio pecado. Se se tivera comportado como unha moza honesta, nada diso lle pasaría. O mar está cougado. Se a barca non veu, xa non virá. Paréceme que a idea de deixarnos abandonados é do noso misterioso anfitrión. Non podemos facer nada. Vamos a descubrir quen organizou todo isto. Estiven reflexionando sobre a morte da Adela. E paréceme que garda relación coa morte de Roberto. Insinúa que Roberto foi envenenado. E a dela? Ainda que con dúbidas, podería creerme no suicidio de Roberto, de non ser pola morte de Adela, e viceversa, claro. Hai que atopar unha explicación a estas dúas mortes. Antes de que saquen as súas propias conclusións, hei de decirlles un pequeño detalle que reveloume Rebeca. Faltan dúas figuras. Unha tras cada morte. Negriños foron cear. Un deles afogouse e quedaron 9. 9 negriños trasnoitaron moito. Un deles non se puido despertar e quedaron 8. O mesmo que con Roberto e Adela. Exacto. Non veo ninguna barca, o que confirma a conspiración chamada obra. Este paraíso quedará illado do resto do mundo para deixar o asasino realizar a súa tarefa ata o final. Aí é pequena, percorrerémola toda e conseguiremos saber a súa guarida. Hai que ter cuidado, podería ir armado. É quen debe ter cuidado. Espero non ter que utilizada. Encárguense dos arredores, que eu comprobarei a casa por dentro. Eu estarei fora. Sinceramente, creo que vale máis inteligencia que unha pistola. Eu irei buscar a lágrimas, non sei onde deixei. Pero, por que simplemente tanto? Tan só hai que esperar. Esperar que, general. Esperar tranquilamente a que chegue o final. Deus. Unha historia realmente certa e sinto moitísimo. En aquel momento non pensaba da mesma maneira que pensouse. E mandei a aquel home, Arturo, a morte. Iso sí que foi un asesinato. Pero xa lles digo, daquela non pensaba como se... Cando o fixen, creín que o merecía, xa. Tiño ben merecido, e non tenía ningún remorso. E ao final, que? Ao final estou só. E non me queda máis que esperar o meu castigo. Entón, vostede recoñece a ver. Home, para que eu non vou a negar ahora que vamos morrer todos. Non diga iso. Sí, muller. Non queda máis que esperar. Deus. Rosa. Rosa, como te boto de menos, Dios mío. En fin, bueno. Irei fora tranquilamente a esperar. Rosa.
que antes de continuar tomaría algo. E a presión, saben? Vostedes tienen unha copiña. Unha copa. Un asasino anda solto e vostedes só pensan en tomar unha copa. Non é para tanto. Cando se lle pasa mal humor, avísame. Non me gusta nada este home. A min preocupa o general Gonzalo. Está moi preocupado. Non se preocupe, que eu estaba na pasteleira. E vostede? Que me infecto nesa historia? Que historia? A dese neno? O asesino ten motivos para pensar que foi un crime. Só foi un accidente. Berta, ocorrete algo? Pensaba no pobre Brais. Tranquila, Berta, non te atormentes. Levei as miñas cousas a piso de abaixo. Comprenderán que non queira dormir nesa habitación. Digo porque se oen ruidos non se asusten. A comida estará lista en poucos minutos. Perfecto. Cando vostedes que ir. E ben? Nada, estamos sós nesta illa. Doutora, non puido vostede equivocarse coa dose de tranquilizantes que lle deu Adela? Pero que digo vostede? Un médico non pode perder o tempo non sei que decirlle. É un luxo equivocarse para un médico, non? Eso quizás sea para os detectives. Home, non sei a primeira vez que vostede se equivoca. Se creemos o de bandito polo CD. Que significa esta actitud agresiva? Tamén Estamos todos poderíamos... na mesma situación. Tamén poderíamos preguntarlle algo acerca dese asunto de perjurio. Deixeme en paz con esa historia, non son máis que mentiras. Mentiras, a xudar por os coitados. Pois gustaríame saber por que vostede leva unha pistola se ven como invitado. É vostede moi listo. Moitas grazas polo cumprido, pero díganos a verdade agora. Está ben. Recibí 1.000 euros por vir aquí. Digamos que fui contratado pola miña capacidade para resolver situacións difíciles, complicadas. Pero despois, caso que estamos todos aquí encerrados nesta mesma cela, a morte de Adela, a de Roberto, a desaparición das figuras. Hai 8. Quen falta? E o xeneral? Na terraza. Saiu a esperar. General! General! Foi o seguinte. Golpearonlle na cabeza. Iso é imposible. Se buscamos por toda a illa. Non é imposible. Ainda nos queda unha última opción por barallar. Castigo divino, sin dúbida. O asasino está aquí. Quere decir que está nesta mesma habitación? Que é un de nós. Sí, é un de nós. A estrategia do señor Owen para conseguir o seu objetivo foi mezclarse cos seus invitados. Quedamos 8. E un de nós é a falsa figura.
miña visión do asunto. O seu razoamento parece lógico. Sí, entre nós está posuído polo dentro. Agora escoitaremos as súas declaracións. Pero antes de nada, sospeita vostede de alguén? Felipe non nos dixo a verdade. Ten un arma. El mesmo recoñece. Como sabemos que recoñece? A idea de que pudera ser sospeitosa da morte dun dos meus semillantes, e con maior motivo si son tres, parecerá grotesca que conozcan o meu carácter. Pero comprendo a situación, sendo todos extraños para os demais, ninguén pode deixar de ser sospeitoso. Acabo de dicir, de nós hai un monstro. Hai alguén entre nós a que podamos descartar polos testemunhos que temos? Non. Podería ser calquera. Pero vostede está todo. Que insinúa? Querida rapaza, aconsellolle que controle os seus sentimentos. Non estamos acusando a ninguén. Eu creo que poderíamos descartar a Rebeca. Explíquete. Xa o entendo. O primeiro é que considera que a súa mente non é bastante complexa para realizar tales feitos. E por outra banda, a súa irmá é unha das vítimas. Ten sentido. Podería ser. Trae esos cafés. Oi, víranos ben, gracias. Rosario? Xa sei quen é a asasina. Por que non dixo nada? Vostede non sabe quen é? Estiven pensando, pero seguro, seguro non. Mire que serenidade. Si non é que a señora Rosario... Como quere que non sospeite? Deulle polo misticismo. A tolemia máis perigosa de todas. Ademais, non ten medo de que lle pase nada. Está claro que é ela. Non sei. Eu cada vez o veixo máis claro. Quen adiviñou o veleno que acabou coa vida de Roberto? E quen lle forneceu as pastillas a dele? Vostede pensa na doutora? Non o ve claro. Eu son unha doutora coñecida. E só a idea de que podera ser obxeto dunha sospeita. A xuíza tamén é un personaxe coñecido, pero iso non proba nada. Eu hubo médicos que se foron a la cabeza, e tamén xuíces que se volveron tolos, e detectives. E con relación a Rebeca e ao seu crime, creden vostedes de verdade que nos di a verdade? Insinúa que Rebeca asasinou a súa irmá? Esta mañán pregunteille por a enfermedade de Josefa, a súa anterior xefa.
que decir que tivo moitos problemas para referirse a ela. Penso que ela está no alto. As posibilidades, non? É certo. Eu penso que hai dúas posibilidades. Ou ela perde o valor en un ataque de desesperación, termina cos días tomándose barbitúricos, Ou ben, a irmá prefiere non arriscarse e decide terminar coa vida dela ca excusa do señor Owen. Dame arrepíos todo isto. pois si, a min dame moi mala espiña tamén, porque ademais Rebeca tivo contacto con todas as nosas comidas e bebidas e deslízase por esta casa con todo o xisilo do mundo. Vostede que cree de todo este asunto? Que Deus desinou alguén para tomar posibilidades. Pero, de verdad cree que todos o merecemos? Mire, eu só sei que non teño nada que arrepentir. Ese atropela nenos, esas irmáns que mataron a unha pobre señora, a outra que deixou afogar a un neno, creían que Dios non nos castigaría. Como ven, equivocábase. Ten vostede unha calma extraordinaria. Ensinárome a ter paciencia e dominar os nervios. Ainda que quere que lle diga, esa señorita Berta veo aquí disposta a todo, con tal de non levantar sospeitas. Non sei se me entendo. Ninguén sabe nadar ben, verdade? Non estará pensando en nadar ata a costa. Calquera que o tentase afogaría. É porque me mira a min. Lembre que a señorita Berta a palabra a fogo trae malos recordos. Pero que di? Eu polo menos non deixei morer a unha pobre moza embarazada. Basta. Non deixemos que se inicie aquí tamén unha tormenta. Estou farta. Se me precisan, estou no meu cuarto. Pois péchese con chave, anda. Por fin vais esta tola. Pero ten a súa razón. Eu penso que debemos ir todos descansar. Eu esta noite non dormín nada. Ata cea, se Deus quere. Ou se o quere señor Owen. Fagal. Doutora, espere. Ben, agora que non hai nova tormenta, aproveitarei para ir a Fusleña. Eu non entendo nada de todo isto. Necesito organizar as miñas ideas. Deixo osos. Ai, espero non atopar outro cadáver cando volvan. Non chego a creerme ou estar a vivir un pesadelo. Sei un deles? A quen cree vostede que é? Por lo que vexo, fai unha excepción con respecto a nós. Eu sei que eu non son asesiño. Eres unha persona de espírito san, inteligente, sensata. Moitas grazas. Sabe, vostede mesmo confesou que non lle dá importancia á vida humana e non me imagino gravando un CD. Ben, entón, eliminámonos das listas de sospeitosos e centraremos a nosa atención nos 6 invitados. Cal deles é o señor Owen? Eu, a pesar de non ter probas, apostaría por Teresa. Por que? Porque botou moitos anos de Suiza, presidindo os tribunais. O seu cerebro estragouse con tanta autoridade. A nosa máis veterana magistrada converteuse en xuiz supremo e en verdugo. É posible, pero non... E en quen tiñas pensado? Importalle acompañarme ao meu cuarto, estou a coller frío. Contarei yo polo camiño.
Morena empezó a ter calafríos. 7 negriños cortaron leña cunha machada. Un cortouse en 2 e quedaronse. Perdón, non lle siga. Tranquilo. Cortaron leña cunha machada. Rebeca! Berta, espere. Foi moi fácil. O asesino achegouse por detrás. Levantou a machada e deixou na cabeza da Rebeca no momento en que ésta se inclinaba. Para asestar tal golpe, o asesino debía ser moi forte, non? Non, unha muller podía facelo. Digan abellas nesta illa. Por que me miran así? A miña pregunta non ten nada de extravagante. Hai abellas, colmeas. Non leron a canción de Berta que está nos seus cartos. Está para que aprendan. Se pensásemos un pouco, iríamos de seguido ao alpendre onde Rebeca cortaba leña. Sete negriños cortaban leña cunha machada. E cal é a estrofa seguinte? 6 negriños xogaban cunha abella. Que raro, que extraño. Pero cale! Vou buscar a señora Rosario. Xuntas prepararemos a cena. Doutora, ten vostede a man moi lixeira, Era necesario. Se estamos fartos de tantos horrores como para vires ahora con ataques de pánico e histeria. Berta non é ninguna histérica. Non, Doutora, me acompaña a coller algo de verde ou unas flores para alegrar o ambiente. casi será mellor, sí. Sabedes en quen penso? Desde o momento en que pensas dicilo, é inútil que me rompa a cabeza en adivinhalo. Contou xa. Na bella solterona, tan tranquila todo o día. Creo que Rosario sofre unha tolemia mística e se cree instrumento da xustiza divina ou algo así. Cando está no seu cuarto sempre lê a Biblia. Ademais, se non teño un pouco de medo. A mí parece moi raro. Home, non lle nego que ao principio sospeitei de vostede. A súa historia tan rara que nos ocultou, o da súa arma, pero bueno, a estas alturas a súa inocencia quedou ben patente. Podo dicir o mesmo. Diego, se vostede fose o asesino, quitaríame o chapo ante o seu gran talento como actor. Tampouco hai que exagerar. A cea está lista. Oi, caicea. Atopamos unhas cantas latas de conserva. Servirán para quitarnos o apetito. Collemos estas flores tamén. Son para alegrar o ambiente. Vimos. Sí, porque isto está...
Irei convosco. Meu Deus. Que lle corre, Rosario? Non sei o que me pasa. Síntome mareada. Mareo é bastante normal despois de a cea e con todos estos arrepios que estamos a vivir, pero vou buscar algo para darlle. Non. Como vostede queira, Quedarei sentada aquí tranquila hasta que se me pase este malestar. Queredes que vos axude? Como queiras. Doutora, quería falar con vostede un momento, quería comentar un detalle. Ben, vayamos á miña habitación, que? Don Rosario, Non me faga falar, que non teño nada que dicir. Vayamos á cociña, a sudar e eses mozos. Eu non son culpable de nada. Deus sabe que fixen ben. Podía permitir que esa energúmena. Pero... por que teño medo? E se realmente se trata dun psicópata? Seguro. Unha bella. Ai, que dixo? Que dixo se Berta dunha bella? Ai. Meu Deus. Que mareo. Quen apagou a luz? Todo limpo e recollido. que lles dicía? Ao final quedou aquí dormindo. Bueno, avisounos de que non se atopaba ben. Xa, como a todos. Non pode ser. Rosario. Rosario. Creo que chegamos demasiado tarde. Que te? Falta outra figura. Meu Deus! Que morreu, doutora? Que son esos berros? A señora É unha Rosario. señal dunha seringa hipodérmica. Unha bella. Lembran o que lles dixe antes. Pero, o veleno? Que clase de veleno inxectaronlle? Eu penso, por o que vexo, cianuro de potasio o mismo que a Roberto, Esta bella non é coincidencia. É un degenerado. Segue ao pé da letra os pasos da novela de Agatha Christie. Isto é unha tolencia. Bueno, manteñamos a calma. Alguén trouxo a esta casa unha seringa hipodérmica? Forma parte o instrumental dun médico. Nunca me desprazo sin él. O facemos todos. Ben, trae aquí o seu equipo. Temos que comprobalo. Está ben. Traereino, pero penso que temos que levala. Sí, Felipe e eu axudamos. Por certo, Felipe, creo que vostede ten un arma. E que?
Propoño que todos os medicamentos e as armas que atopemos nesta casa as recollamos e as colocamos en un lugar seguro. Despois, cada un de nós se someterá a un registro completo da súa persoa e das súas pertencas. Antes morro que deixar a miña arma. Vostede verá, somos 5 contra 1. A menor resistencia, a sorte volverase contra vostede. Ben, ir a buscarla, que está na miña mesilla. Sí, eu acompáñate, pero primeiro hai que deixar morto. Non está. Como? O que eu decía, non está. Colleron a. Xuroñe que me colleron. Imagínome que o asesino tivo tempo de esconder a pistola. De arma non a teño. Pero a xiringa... Creo que sí onde pode estar. Estamos todos mortos. Fácil. O asesino tirou unha pola xalera. Creo que deberíamos preocuparnos todos por esta tormenta. Podemos coller esas velas, por si se va a luz. O xirador non se falla. Que pasa, Berta? Algo caeu en riba. Deus, que é iso? E Candela. Xa non haberá máis fotos que atestiguen o que está a suceder neste inferno. Clavaronlle un coitelo. É unha ferida certeira. Tampouco serán 6 as figuras, senón 5 as que quedan. Verdad? Isto ten que ver algo coa canción? Non ten nada que ver. Parece que a cousa se anima. Ou só a despistarnos. Deberíamos levar a habitación como o resto da xente. Sí. Pois xa. Marume. Que hora é xa? As 12 en punto. Levamos 2 horas ás escuras. Temos que facer algo para salir deste inferno. Que vos parece facer unha lume grande, grande? Con este tempo? Se preocupe o tempo, non vai nada. Podemos facer señais, facer correa ou o que sexa. Esperar non podemos esperar. Non nos podemos permitir eso. Estamos sentenciados todos, imos morrer. Só temos que cuidar o noso corpo. Temos que cuidar as nosas vidas. Eu non podo máis. Vou buscar unha lata de conservas. Alguén quere algo? Non, eu non tomaría nada que prepares na cociña. O sinto moito. Vale, só pretendía ser simpático. Pero que ninguén se mova de aquí. Non se preocupe, pero registrarémola cando volva. Vale, pero que ninguén saia deste salón.
que comprobar que a habitación está válida. Ya está, ya lo tenemos. Doutora! Doutora! Felipe! Él. A doutora non está. Vou chamar a Berta. Berta! Berta! Que ocurre? A doutora non está. Como que non está? Debeu sair e levar a chave. Inteligente. Xa temos, imos por ela. Berta, imos pola doutora. Pase o que pase, non abra a porta, entende? Si, non son tan parva. A caza comeza, xa temos. Ten cuidado, está armada. Ela, que non ten cuidado. Pero non perderá. Deixaron outra vez no queixón. Non seas idiota, non vou, te vou a matar. Si queres, quédate no teu cuarto, vou a buscar. Teño impresión de irte esa miña desgracia. Hoxe por fin podremos estar tranquilos. Deixamos o corpo na frente. Tiñao claro. Como soubo que era Ana que nos ia eliminando un a un? Que era unha farsante, unha hipócrita. Por favor, respecte os mortos. Non quererá que me bote a chorar porque se tirou do cantil. Xa fixemos suficiente rescatando o corpo. Vostede sería unha boa detective. Bueno, todos os mortos por veleno. E o golpe tan certeiro, general. Só puido ser obra de alguén de ciencia. Agora xa non merece a pena pensar no sucedido. Deberíamos descansar e pedir axuda. O que me pregunto é por que a doutora suicidouse sen antes matarnos a nós. Xa sabes, os remorsos. Unha asasina como a ela. Remorsos. Sabía que hoxe sería o seu último día, que a descubriríamos. Preferiu morrer que ser executada por algún xuiz. É fácil. En fin, vou facer algunha sinal, a ver se alguén dirá. Eu non me fío. Ese foi Diego que matou a doutora e está nos enganando. Son os teus nervios. Estás moi nerviosa. Deixa de os fantasmas onde non sei. Que foi iso? Diego! Tamén chegou a súa quenda. Foi unha trampa. Alguén colocou o oso, como na canción. Os negriños foron ao zoolóxico. 2 deles. Tacoulles un oso, quedou ninguno. Cal é a habitación que queda xusto encima? A miña. Non entendo nada. Entón só quedamos dous nesta isla. Iso me temo. Que faz? Teñolle. Berta, ti. Eras ti sempre, tú que cabello. Non me veñas con bobadas. Non me vas a engañar como a todos eles. Es unha asesina como eles. Mateino, sí, pero fíxeno por Hugo. Non podíais ser ti, todos están mortos. Non me vou tragar esa mentira estúpida. Mátame xa. Cala! Berta, escoita. Quieto. Berta, que organizou todo isto só pretende que me dispares, non o fagas. Poderíamos Cala o disparo! escapar xuntos. Podemos salvarnos. Non! Berta, escoítame.
Ti non eres unha asesina, vexo nos teus ollos. Felipe! Berta, dame a pistola. Unha figura tan só. Gañamos a partida. Sobrevivín a canción de Merced. Que di? Que di a canción? Aforcouse e non quedou ningún. Aforcarme. Por que? Tan só. Señora Berta, silencio, por favor. Esa voz. Acúsaselle dos seguintes crimes. O 24 de abril de 2013 matou vostede a Brais González Rivera. O 14 de maio de 2016 matou vostede a Felipe Ramos Abreu. Berta, matou vostede a Brais González. Berta, matou vostede a Felipe. É vostede culpable. Asasina. Debe pagar por iso. Son unha asasina. Brais! Ten vostede algo que alegar na súa defensa? Felipe! Hugo! Non. Xa está. Al fin o traballo rematado. Xa pagaron todos por os seus crimes. Sí. Non foi sinxelo, pero conseguímolo. Ningún deles tiña máis mínima sospeita. Só se preocuparan de justificarse ante os demais mentre ian caendo un a un. Non merecían vivir despois do que quixeran. No meu caso, ese detective, ese fillo de puta, afundiunos na maior das miserias a miña familia e a mí. Non só económica, senón de quedar marcados ante a sociedade por un pai acusado de delitos. Acusado de delitos que non cometeu. Maldito cabrón. Eran todos unha banda de hipócritas, cada cual mellor que o anterior. Ainda que hai algo que non entendo ainda. Como soubeches saber de mí? Nunca me dices unha explicación? Pois o método é moi simples. En canto se vos insiste un pouco, estades dispostos a facer calquera cousa por unha muller. Se vos pode manexar fácilmente. É dicir, que me tiveches enganando todo este tempo. Non, simplemente utiliceite. Como que me utilizaches? Bueno, ti tampouco preguntaches como tivera acceso a todos os datos do caso do teu pai e tragaches con facilidade que os atopara nos arquivos dun periódico. Entón? Entonces, meu rei, como vai ter un periódico ese tipo de datos? Esos datos só se teñen nos arquivos dun xulgado. Non o entendo.
Non son periodista. Traballo no xulgado onde se viron as causas de todos esos desgraciados. Concretamente no departamento de arquivos. Por eso tiven acceso a todos os datos que puiden dar contigo. Eras a única persoa viva relacionada con algún dos crímenes. É ideal para facer o que eu quería. Pagar con creces o dano causado por esos malnacidos. É dicir, que me estiveches manipulando como se fuese un manequín. Pode ser, pero ti tampouco tiveches moito reparo en aproveitar a oportunidade que se che brindaba. Bueno, pero agora que xa rematou todo, seguiremos cos nosos planos, non? Ou cambiaches de idea? Brindemos polo éxito. Bebo a saúde dos asasinos. Termino de pasar uns datos e seguimos con oso. Ainda que dudo que poidas. Que? Eres como os demais. Por conseguir o que querías causaches moito dano sen remorso. Así que o teu fin se achega. Por que ia ser distinto? Para quen se atope este escenario, todas as persoas non eran máis que uns desgraciados. E a única responsable da súa morte son eu, Candela. Que por que o fixen? A única razón é a xustiza. Non podía consentir que unha serie de impresentables que utilizaron a xustiza ao seu antollo, sendo responsables directa ou indirectamente da morte de persoas totalmente inocentes, quedaran impunes por utilizar ao seu favor certos vacíos legais. O meu traballo no arquivo dos xulgados permitiume, involuntariamente, coñecer estes 10 casos. Como xa tiña diagnosticada unha enfermidade terminal, decidín tomar a xustiza pola miña man. Unha vez localizado o único familiar vivo dos falecidos, só foi cuestión de convencelo. Os resultados a esta vista, 11 mortes, das cales a única voluntaria é a miña. Total, xa estaba sentenciada desde o principio, así que o mellor era facer xustiza. Pobre Roberto, nunca entendeu a miña idea de estar xuntos despois deste traballo. Imos estar eternamente xuntos. Bebo a saúde dos asasinos.